E na ventana son dama, e no balcón son señora, e na mesa son criada, e no campo labradora. Os labradores pola mañá o primer suco yo le e paso a dama, ramo de flores, e min gustan millolé os labradores. 52 anos que levo, deitándome con dolores e levantándome con dolores. E que vai poñer? E a ver se si. Non sei se durará moito, se durará moita cousa, se durará pouco. Xogamos. Podemos contarnos historias. A min Concha contoume unha historia moi bonita de cando ela era pequena. Quen é Concha? A boa da profe Laura. Sabedes? Contoume como era a escola fai unhos anos. Ai, sí, era o que che contou. Aquel gato era un artista, traballaba na ribeira, agora é un... Cando Concha máis eu empezamos na escola, as cousas eranche moi distintas agora. Eu, tiña 6 aniños, non iba nin a infantil, non había nin infantil, nin estaba na escola de Barbadás. Eran nenos e nenas, separados. Pero nas nenas éramos lo menos 30 nenas. Entonces eran desde os 6 anos aos 14 anos. Empezaban en 6 anos, claro. Eu iba co libriño das rayas, iba ca miña pizarriña, co meu pizarrín, e outra cousa, que aquí neste buratiño levábamos un trapiño. Entón, para borrar o que escribíamos na pizarra, escupíamos, e co trapiño limpábamos. Claro, como íbamos limpar? Pero claro, eu víame moi perdida, porque éramos 30 nenas, a maestra era sola ela, e víame así moi perdida. Como aprendíamos a ler? Que eu, a verdad, casi salín da escola aos 6 anos casi sin ler. Porque as nenas maiores, as que xa tiñan 12 anos, 13 anos, a profe, a maestra, puñénos con nós. Entonces, elas preguntábanos a lección, e despois chegaba a casa, e a miña nai puñese comigo, pero tamén a pobre tampouco non tiña así moito tempo de poñerse comigo para ler. Entonces puñéseme comigo. De vez en cuando eu acórdome nunha ocasión que aquela maestra non estaba. O sea, e veunos outra maestra, que incluso era de ali do pobo. Daquela ainda debía de estar estudiando. E eu non sabía a lección. Olles, diume ca pizarra na cabeza. Salíamos á hora do recreo, xogábamos ali naquil campo. Naquil campo sí que era moi... estábase moi ben. Pero, que pasa? Tamén non había baños. Eso tamén me pasou cando empecé despois. Non había baños, entonces tantos nenos. A profe, non sei, si tiña eso. Pero nós íbamos e pedir e salíamos por ali polo campo, adiante, a facer as nosas necesidades. A miña primeira escola foi no ano 66, nun puebliño ao lado do barco, en Cesures. Eu vivía sorte, nas primeiras escolas non tuven que marchar así fora da casa, nin eso, entonces eu vivía en Petín. Iba os luns, o primeiro ano, pasaba a semana na escola. Marchaba os luns no coche de línea hasta o barco. E despois, no barco, iba con outra compañeira que vivía ali no barco, nun taxi, collíamos un taxi, ela estaba a Vales, era Cesures e Vales.
é moi cerquiña. Entón, íbamos no taxi as dúas, e volvía, ela iba e viña todos os días, pero eu non, eu quedaba ali hasta o sábado, que tiñamos sábado pola mañá, ainda tiñamos clases. Entón, o sábado, baixaba tamén a mediodía, despois da clase, baixábamos tomar no taxi e volvíamos outra vez para eso. A min costoume moito adaptarme ese ano á escola, moitísimo, porque claro, eran os nenos, que é o que dicíamos antes, de 6 anos hasta 14 anos. Eran sobre 24, 25 nenos. Que eu non sabía como... Porque, en realidad, casi non facíamos prácticas. Cando estuvemos na carreira, fixemos prácticas ali na Añeja, na escuela de magisterio, pero íbamos a mirar solamente. Non era para facer prácticas así. Entón, eu vinme moi... Empecé a facer os grupiños, os de 6 anos, para ler. Eses eran os que máis me complicaban. Porque, claro, que os outros xa entendían máis, pero para ler e para escribir non é como agora que estás con eles e vas aprendendo a escribir con xogos. Daquela non, porque mientras estabas con unhos xa non podías estar cos outros, tiñas que poñer traballo a unhos para poñerte cos outros. Entonces, ya había, claro, os de 7, 8 anos, bueno, ainda eso. Despois tiñas 9, 10 anos, pero xa os de 13, 14 anos tamén era enciclopedia. Naquele tempo ainda era enciclopedia. Os libros de EGB, daquela ainda non era EGB, EGB foi no 67, debeu de ser, ou no 68, debeu de ser, pero daquela era por as enciclopedias. E, bueno, a min este ano, deu como me arreglaba, bueno, pedindo consello ás compañeiras que eran maiores que a min, que xa levaban anos, que estaban tamén nas escuelas unitarias, entonces, claro, elas dicían, ibanme explicando, dicían, pois mira, mellor faz desta maneira, e vásolos así, e foi a maneira que eu fun salindo daquil ano. Pois outro que coñezo eu é Alfonso. Ah, sí, é o avó de Samuel, Manuel e Breogán dos nosos compañeros do cole. Sabedes, eles dixéronme que o seu avó lles conta moitas historias de cando era pequeno. Sí, eu tamén escoitei que coa nosa idade xa traballaba. Chamo Alfonso Rodríguez Cervella. Desde os 8 anos que non teño por negar que anduven servindo onde os amos, en moitos pueblos e moitas casas. Casi en todas levei fame, non só na miña casa onde me criei, que era unha casa pobre, pero na dos amos tamén levei fame. Só tuve un amo bon, eses foron como pais, ou mellor. Entón, hasta os 14 anos, ou 16, estiven servindo. Despois xa guardei un rabaño en Penapetada, de 17 anos tiña. Despois, de 19 anos aos 20, estiven en Paradela, con un rabaño de 600 ou 700 cabezas, guardándoas, con un axudante diario. Entón, despois xa fun a Mile. Cando fixe os 16 meses, salín a mañá e cheguei á noite. Os 16 meses cumplidos, sen faltar unha hora ni un día. E despois viñemos, o meu irmão era pastor en Pañeiros, máis novo que eu, e depois xa eu acabei un ano. Entón foi en julio, no mês de julio. Acabei un ano, depois xa máis, tuve 2 ou 3 anos, depois fui pastor en máis sitios. Eso. E hasta ahora, como digo, só tuve un amo bon, eses foron mellor que os pais, eso sí, en Penapetada. Claro, había moitos nenos aquí. Fomos a primeiro era aquí no pueblo da Fonte. Pero despois fixeron a escola aí nese da Teixeira, nese pueblo. Entón íbamos aí, era a escola nova, había moitos renos, moitos.
todos xuntos, claro, non é como agora. Os máis pequeniños, sí, para un lado, sentados nunha mesa larga, todos xuntos. Pero os outros xa tiñan a mesiña para por o libro e deso. Salíamos a recreo, pois xogábamos tamén a eso de saltar, que non sei como lle chamaban. Pasamesía ou non sei como era. E a cordiña, que esa tamén. E, bueno, viñamos e despois xogábamos. Todos os nenos salían á calle, fora, ao campo e xogábamos. Cando está o tempo bon, claro. Escondíámonos e todo. Porque os deberes non nos los daban para casa. Non é como agora. Porque os meus netiños están agobiados que salen e están hasta as tantas facendo nos deberes. Tiño unha neta de 7 aniños que dice cada cousa que... Dice, Yaya, dice, por que me dan a min tanta cousa que facer? O irmão, claro, xa ten 13 anos, e xa o apretan. Pero é unha nena de 7 anos, a ver. Bueno, cando era pequena había muchísima xente, porque estaba o pueblo completo. Pero claro, despois xa empezaron a marchar, xa hai anos que xa non hai xente nin nada. Porque a xente marchou toda, e que os meus papás xa morreron, e é moi triste. Non hai con quen falar, nada. Eu agora hai que soliña, non vexo a naide máis que a bichos dela. E claro, tirei que me marchar de aquí. Pois agora é que non hai naide. E agora de aquí ven o panadeiro cada semana. Fruta non ven. Nada. De nada. Eu teño que salir a ir a facer a compra como podio para todo o mes, ou 15 días, ou encargo tamén. O que me trae o pan é moi xeitoso tamén. É moi boa persona. Pero agora é que non podio. Agora teño que me marchar porque necesito que me cuiden. Porque eu xa non vale para facer a comida, nin nada. A cabeza xa non me vai ben tampouco. Entonces, e é moi duro isto, É moi duro. E se xogamos co balón? Perfecto. E antes, as nenas xogarían ao balón como a nós? Non sei. Desde os 5 anos, eu convertínme a mamá, porque aos 5 anos naceu un meu irmão e xa o criei eu. A miña mamá, como entonces eran aquelas miserias, aquelas vidas tan malas, pois ela tiña que dedicarse ao campo. Entonces, ela deixábamo preparado e eu xa quedaba cuidando do meu irmão. Entonces eu, pois, nin tuve prácticamente escuela, nin pude xogar cos outros nenos para nada, nin... A ver, tantas cousas que perdín de faguer. Pero, bueno, cuidei o meu irmão e eu contenta. Entonces, despois dixe, viñeron outros 2. E criei os 3. Detrás dun outro, antes era un, despois eran 2 e despois eran 3. E seguimos cuidando sempre eu. Bueno, pois eu non tuve xuguetes, non tiña nada. Eu faguía muñecas porque me gustaban moito e faguía muñecas de trapo, porque de outras non tiña. Faguía as eu á miña maneira. Entonces, cando esta neta, Ana, elas estaban en Barcelona, eu fun a Barcelona, sendo ela unha nena, pero bueno. Entonces, como ela sabía que eu nunca tuvera muñecas, pois ela fixolle moita ilusión regalarme unha muñeca. Por cierto, que me regalou e foi unha ilusión grandísima. Eso sendo maior. Entonces, pois, conserveina muchísimo tempo, hasta que naceu a nena dela. E cando a nena dela era grandiña, a Ruth, pois eu regaleille a muñeca a ela. Ela sigue conservando.
como se fora unha gran cousa. Pero para min foi moi grande. Entonces, pois, claro, a vida foi moi dura. Eu non tuve apenas colegio, eu non tiña xoguetes, eu non tiña, era todo miseria. Collen novio pronto, era do pueblo, moi buena persona, fomos moi felices dentro do que era de cariño e de por onde iba un e o outro, sempre moi unidos, moi ben, gracias a Dios. Pero bueno, despois viñeron os fillos, xa me dediquei a eles, tuvemos a primeira, que é a mãe da Ana, chamase Encarnita, como a min, e ela, pois, tuvémola 11 anos sin ter máis. Sempre estuvemos xuntos. Ele era sastre, cosía na casa. Entonces, il, pois, estaba cosendo e eu dedicábame, como antes a miña mamá, eu ao campo. E despois, cando á noite, pois, como todo era pouco naqueles tempos, pois, cosíamos e cuadra hasta unha ou as dúas, os dous, de que eu faguía a miña faena, cenábamos e tal, pois, ale, íbamos para o taller a coser os dous. Bueno, a vida foi dura para todos, entonces. Entonces, pois, bueno, despois veu outra filla, aos 11 anos, e xa, claro, ela, pero aquela xa criou a outra filla que tiña 11 anos. Esa xa a criou con máis edad que a min o meu irmão. E xa a criou ela máis que eu. Entonces, pois, despois, os 2 anos máis, veu outro. Aquil, por desgracia, dañouse o cerebro no nacemento e non era útil. Pero, bueno, todo foi pa diante. E despois, lévanse 10 anos, con 44 tuven outro, o Jorge. Bueno, eu levei moito desgusto cando me quedei embarazada, porque tiña moito medo que me salira como outro. Pero, claro, entonces, cando tuven os outros todos, naceron na casa, entonces nacía todo o mundo na casa. Cando foi dixe, pois xa foi unha residencia. Antes non había un seguro, antes non había nada. Entonces, pois sí, entonces xa foi unha residencia, e gracias a Dios, moi ben todo. O sea que, despois dediqueime, detrás dos meus irmãos, aos fillos. Detrás viñeron os netos, maravillosos. As tardes paso-as con eles máis feliz que a naide, porque agora é cando podo desfrutar deles. Nin poden desfrutar dos fillos, nin dos netos, porque había que traballar, e é iso. Pero agora vistes, pois son dos que desfruto. É moi ben. Bueno, agora, gracias a Dios, a vida cambioume moito, porque teño uns fillos que me adoran e que me cuidan en todo. Entonces, veño ao gimnasio, todos os días, ás 9 menos 10, ou como moito ás 9, estou aquí todos os días. Traime unha nora, cólleme na porta e deixame aquí. E volveme a recoller, así. Entonces, pois, desfruto do gimnasio, a vida cambioume co de arriba para baixo, tiño unha paga pequena, pero vivo dela ben, dentro do que iso. Entonces, bueno, pois tamén vou ao balneario 2 veces no ano, recetado por os médicos, porque teño moitos problemas. Bueno, pois vou pasando a vida así. O sea que, dentro do que pasei antes, agora son moi rica. Son feliz. Cuidado, que nesta escoba dicía o meu avó que se escondían os descapados. Unha guerra entre dous países é unha cousa moi mala. Agora, unha guerra no mesmo país, iso é horroroso, unha guerra civil en donde se pelexan
primos, irmãos, porque colleron os que estaban cumplindo o servicio militar nun sitio, ou que eran nun sitio que estaba tomado pola izquierda ou a dereita, tuveron que ir á izquierda ou á dereita sin ter nin noción de, ou se aunque foran de sentido contrario, se foran de izquierdas tiñan que ir a un sitio de dereitas ou viceversa. Entonces, que ocurriu? Pois, pelexarse, por exemplo, me recordo dunha señora Francisca que estaba en Sestao que me dixo: eu a pena máis grande que tuve na guerra é que un fillo matase ao outro, porque podía ser, porque estaban na guerra, claro, aquilo non, gracias a Dios, non ocurriu. Terminouse a guerra, e que durante a guerra houve unha cantidad de abusos por parte de falangistas desta zona, que en vez de ser falangistas eran auténticos asesinos, porque mataron a moita xente polo mero hecho de non ser da ideología deles. Entonces estos abusaron, eu cheguei a pensar moitas veces que esa xente eran xente mala, e non era, porque eu conocín falangistas que eran moi boas personas. Tuve un profesor que era unha bellísima persona, e ao revés. E aquí algúnas personas, terminada a guerra, quedaron, ou sea, escondéronse, e quedaron vivindo por aquí escondidos, dedicaronse a roubar, a pegarlle a donde iban a roubar se non lle daban o diñeiro que lle pedían, a matar, porque mataron muchísima xente. Os maquis eran personas que tiñan que haber ido á guerra porque estaban na edad de ir. Para ir antes de ir á guerra, pois escondéronse, e que era fácil esconderse porque, como dixen antes, non había nin carreteras, nin teléfono, nin luz, nin ninguna cousa, e quedaron escondidos nalgúna casa, e non foron, de que vivían de atracar. Eses eran os maquis. Vou vos contar o relato que teño por o meu abuelo, como fixeron, como empezaron. O meu abuelo, Mario, tiñan en Placín, viviron nun nicho no cementerio. Entonces o meu abuelo foi cando colleron, cazárono, colleron en Paradela, e marchou levaron preso para Santoña, Santander. Saliu, pois o ano non me podo dicir agora, non me acordo cando, pero eu creo que botou ali sobre uns 10 anos, unha cousa así, 10 ou 11 anos. Cando nacín eu, pariume, ela levaron para a cárcel da Cela Nova, xa a min deixaronme en Mendolla que a familia con meus tíos, e o meu pai tamén non levaron. Depois o meu pai soltaron e era levaron para un campo de concentración para Asturias. Esta cova que hai aquí era do vigía, que onde estaba vigilando se viña alguén. Que é unha cova pequena, hai cousas, creo que hai cousas que ainda son activas daquela época, porque, por exemplo, esta botella, eu entendo de botellas un pouco, e esta botella ten moitos anos, e esta era a chima do vigía. Isto é onde vivían eles. Isto é a cociña. É aquí onde facían de comer, e aquelo é onde dormían. Hai unhas ventanas que estamos vendo, que supóñome que aquilo sería para poñer as cousas para refrescar. Cousa de comida, cousa que é o único que tiñan. E claro, de aquí controlaban todo, controlaban a montaña por un lado e a montaña por outro. É moi difícil entrar aquí sin ver absolutamente nada. E o vigía de arriba tiña o control, e según supoño que antes, para saber o que dicían, era por silbido, porque non había outra cousa para facelo. Depois, claro, depois viñeron o que veu, non? Pero antes era todo por silbido. Entón, aquí na zona esta, ao silbar, fai hueco, fai unha distorsión totalmente. Entón, il vigilaba, e se viña cualquier cousa, eles enterábanse enseguida, pero todo era comunicado por silbido, que outra cousa non era. Mirade que bici máis vello ten este neno. É do meu avó. Si, o avó de Elena ten unha parecida, imos vela.
Eu chámame Jaime Dieguez Martínez. Nacín en Raval, Chandrexa de Queixa. E con 17 anos marcheime para Venezuela. Marcheime para Venezuela porque non quería far a mili, e pagueina. Entón fomos para Venezuela e tiña ali un primo e díxome que montase unha bicicleta de afilador. E que levase que ali había quen se ganaba moi ben a vida afilando. Eu nunca vira a afilar, vira, pero nunca a afilara. E montei a bicicleta e leveina, e fomos para lá, e cheguei ali, e cando cheguei ali, xime o primo, xa che tiña buscado un traballo nunha fábrica de auga. E bueno, entón, porque a bicicleta había que matriculala, e digo, pois, vou trabalhar á fábrica de auga para que quero matricular a bicicleta. E levaba así 2 ou 3 semanas, e o traballo non salía, e un día decidíme, fui matricular a bicicleta, e o primeiro que salín a afilar xa fixen 30 bolívares. E costaba unha pensión 7, xa ganei, e eu levo aquí 3 semanas ou 4. Entón empecé así, e levaba ali uns 15 días afilando así, e unha noite chamaronme por teléfono á pensión, e era un primo alá de Montederramo, e dixeme, eu tamén ando de afilador e ando por o interior, se queres vir comigo, levo-te que no interior ganase moito máis. E fun. Collimos a bicicleta e íbamos nunhos autobuses de 20 personas ou así, puñamos a bicicleta no alto e a xente ven 2 ou 3 meses por ele enseñoume e despois xa había unha serie de Castro Caldelas que iban con motos. E entón ao velos eles ca moto, eu que ganei o primeiro que fixen cando cheguei a Caracas foi comprar unha moto que foi esta compreina. E foi cando a montei, entón empecé xa por, íbamos hasta Colombia, íbamos hasta Ciudad Bolívar, íbamos hasta Maracaibo a 1300 kilómetros. Botábamos 15 días, 3 semanas, 20 días, 2 meses, 1 mes, 3 meses, e íbamos e viñamos. E así estuve ali durante os 4 anos, hasta que tuve un accidente e tuve que me vir. Cando me accidentei en Venezuela, tuve que me vir porque tuve que virme a parar a Santiago. Entón deram-me 6 meses de permiso e non me puden ir e xa me quedei aquí. Entón no ano 62 marchei para Madrid. Emprestoume un veciño unha bicicleta e tamén fui para Madrid unha temporadinha ca bicicleta e despois montei esta moto e segui indo para Madrid, pero a Madrid iba a temporadas. Cando terminábamos a malla, no mes de agosto, íbamos hasta a Navidad. E depois volví a marchar, a poner en febreiro, estaba hasta junio, maio, así. E viña. E no 64, cando viña de Madrid, conocín esta moza, e entonces estaba moito máis guapa que hoxe. Entonces enamoreime dela e no 65 casámonos. Pois sí que molaba esa bici. Pois o chifro, como pilla Loli para comedor. Veña, apurade que non chegamos á festa. Como Loli, sí. Vides a festa tamén? Sí. Íbamos ás festas e entonces tiñamos que levar unhas zapatillas pro camiño e logo despois cambiábamos os zapatos e bailábamos moito, divertíamonos, eu que sei o que nos divertíamos e logo despois claro, tiñamos que botar o primeiro baile ou con veciño ou logo con os irmáns se os tiñamos. Porque, claro, dicíannoslo na casa, porque digo, a mellor non teñen que nas bote a bailar. Entonces, pois, bailábamos. E xa nos viñan a sacar. Pronto, enseguida nos sacaban os chicos e dicían, se permite. Tiñan que pedir permiso para que yo deixase. Entonces, pois, bailábamos aquel baile e, se nos interesaba, pois, seguíamos bailando o siguiente. Pero, se non nos gustaba, marchábamos pronto os amigos ou pronto as chicas. E, bueno,
tiñamos que bailar, eu que sei, como nos divertíamos ali. E tocaban os bailes por seguidos, non había descanso, porque enseguida volvíamos a empezar a chillarlle, e tiñan que volver tocar. E bueno, entonces pasábamolo moi ben, moi animados todos, e bueno, a veces, despois xa nos ao mellor interesaba algún chico e xa nos íbamos quedando con el. Ao terminarse, dicía, bueno, pois a orquesta dicía que era o último baile, pero pedíamoslle outra máis. E logo, pois, despedíamonos, dicíamos, esperar outro baile máis. E, bueno, xa nos reuníamos e tiñamos que virnos, porque ás 9, por exemplo, dicían que xa había que estar na casa, porque senón xa non nos deixaban, non volvedes a outra festa. Entonces, claro, empezábamos ao mellor, empezaban ás 4 a orquesta a tocar, pero ás 9 xa nos tiñamos que vir. Que ben o pasamos onte na festa. Pois é verdade, pero para a festa só nos Entroido. O meu pai gustaballe moito o carnaval, moito, entonces nós seguimos ca mesma idea do carnaval, os meus netos siguen ca mesma idea. E quen enseña o baile? Xa eles o van... Xa eles o van, o ver os outros bailar, xa eles van collendo, bueno, unhas bailan mellor que outros, pero normalmente xa eles van collendo o ritmo. E os traxes, quen se encarga dos traxes? Os traxes cada un ten o seu. Ten o seu, cada un fai o seu na casa e fai... Na casa, sí. Bueno, o sea que aquí hai unha festa a rachar. Sí, bueno, pasa como cos bombos, agora normalmente cada un ten o seu, pero que hai uns bombos que eran do pueblo que non se acorda nada de xa facelos, que están aí, ainda valen para tocar, que sí, pasa que son tan antigos, oxe, que non se acorda nada de xa facer os bombos. Viñache contar que é a ruína, digo eu, pobriño, está ben. Que bonito é que os nosos netos e as nosas netas se axuden en todo. Acordadesvos cando nós íbamos ás festas todos xuntos, ás mallas, ás sementeiras, no Castañal, íbamos a todos os sitios, sempre contentos. Era cando íbamos á arranca das patacas, cas reixadas, viñan as de nave a cos figos, e nos dábamos unha cesta de patacas para que elas nos deixaran os figos. Nos marchaban cas patacas e nos piñamos a comer os figos todos alrededor, encantados da vida. Polas noites, despois do traballo de todo un día, axuntábámonos nas cociñas e ali cantábamos, ríamos e pasábámoslo tan ben. Éramos felices, todo era unha alegría. Blandina, cántanos unha canción. Bueno, pois hai que cantar, cántase. Castaña rapada que estar no camiño, deixo teu amo e vente comigo. E vente comigo, castaña rapada que estar no camiño. Castaña, castaña, castaña picón, que lle dicher forza ao meu corazón. O meu corazón, castaña, castaña, castaña picón. Que bonitas estas historias das nosas raiolas de luz. Que farían os nosos maiores cando tiñen a nosa idade? Non me acordo ben, pero nací no mes de xaneiro, o 12 de xaneiro de 1911. O meu pueblinho, onde nací, é con pedra e todo eso, pero ten todo o servicio, agua, luz, todo eso. Agora ten, eu Córdoba non ten auga. E se volvera a ter a nosa idade, que faría? Que faría eu? Gostaríame moitas cousas. Primeiro, manejar, primeiro salud, e despois manejar o suficiente para
non te esperas nin... E axudar a quen non pudese. Moi ben. Esa é a miña intención e a miña cousa. Tiña muñecas usted de pequena? E facíamos de nabo. E despois vestíamos, poñamosle pernas e poñamosle brazos e todo. Todos os dedos aseñalados con as tintas, porque se non partían xoguetes novos así comprados, eu non tuve nunca, pero sin embargo sabía. Unha ollada ao pasado, báguas e sorrisos mezclándose ao ver os nosos meniños medrar, rir, correr, recordando as nosas vidas, botamos de menos traballos en conxunto, as feiras, as festas, as noites nos fiadeiros, e queremos transmitirlle aos nosos nenos e nenas a sabiduría é unha fortaleza que aprendemos da vida, unha vida, un soño, unha realidade.